Vou recomendar 3 libros para o 25N. O primeiro deles é este, El diario violeta de Carlota, de Gemma Lienas. Pódese considerar un clásico. Foi publicado no 2001 foi o libro onde se introduxo por primeira vez o concepto de poñerse as gafas violetas para visibilizar os micromachismos. É unha obra da que últimamente non se ode falar tanto, pero, penso que é unha lectura imprescindible. O segundo dos libros que quero comentar é La hija extranjera, de Nayat El-Hajmi. Non sei se se pronuncia así exactamente, pero ten moito interese porque este libro é autobiográfico, está inspirado na adolescencia da autora, amosa os conflitos aos que se enfrontan as mulleres de familias musulmanas que queren vivir en Europa, neste caso en España, en Barcelona, dun xeito laico. Entón, sofren bastante acoso tanto por parte da sociedade española como por parte das súas familias de orixe, por distintos tipos de presións. Pero, en calquera caso, a súa condición de muller é un desencadenante para ese acoso. Unha lectura moi interesante. E, por último, unha novela imprescindible en todos os sentidos, El Quijote. Parece que aparentemente non ten nada que ver con ese tema, pero recomendo a lectura do capítulo 6, onde se conta a historia de Grisóstomo e Marcela. Marcela é acusada de provocar a morte por suicidio de Grisóstomo por non corresponder ás súas pretensións amorosas. Ela dá un discurso onde defende a súa liberdade. Vou vos ler a última frase do seu discurso, que di así: «Yo soy libre y no quiero sujetarme a nadie». E nada, espero que con estas lecturas vos animedes a chegarvos un pouco a esta temática. Moitas grazas.